Pois seguimos con incendios forestais, non? Sí. Neste caso con Marta Rodríguez, que ven do CIDMAGA, e tamén nos vai falar de calculando a severidade dun incendio forestal con R. Cando quedas. Vale. Bueno, antes de nada, quero agradecer a Melissa a organización destas xornadas, porque eu creo que son moi interesantes, ano tras ano vimos aquí, eu aprendo moito, e ademais danos a oportunidade de, a min polo menos, volver a falar en casa, porque ainda que fai moitos anos que marchei, a Facultade de Matemáticas sempre será casa, ainda que agora estou facendo a tesis na Universidade da Coruña e traballando na CIDMAGA, pero bueno, aquí estudiamos. Entonces, bueno, hoxe vou falar, veño do CIDMAGA, traballo con Manuel, o sea que me vou saltar a parte de presentar o proxecto. Veño a falarvos dun algoritmo diferente no marco do mismo proxecto que vos explicou Manuel, que intentamos calcular a severidade dun incendio forestal e o facemos con R, non íntegramente como veredes, pero sí con R na súa maior parte. Entonces, bueno, aquí vedes o índice da miña presentación. Vou facer unha breve introdución para dar un pouco de contexto. Despois explicarei un pouco en que consiste calcular a severidade dun incendio forestal. Veremos o algoritmo desenvolto e, se me dá tempo, mosarei vos algúns resultados. Intentarei non alargarme moito porque sei que todos estades pensando en que é hora de comer. É un mal momento para a presentación, pero intentarei que vos quede un pouco claro, polo menos unhas pinceladas, non, de que consiste este traballo que estamos a desenvolver agora mesmo. Entonces, bueno, por dar un pouco de contexto, cando pensamos en incendios forestais, sobre todo, se sodes asiduos destas xornadas, seguro que nos vistes a min ou algún dos meus compañeiros falar outras veces dos nosos algoritmos relacionados con incendios forestales, porque levamos bastante tempo traballando en isto e casi sempre nos centramos na parte de extinción. Cando pensamos na extinción do incendio forestal, seguro que estades, bueno, que todas coñecedes as brigadas terrestres, os helicópteros de extinción, non? Que son bastante comuns aquí en Galicia, e tamén temos as aeronaves, os avións. Pero eu hoxe veño a falar que cando falamos da loita, non, contra os incendios forestais, non só temos a fase de extinción, que é durante o incendio. Temos diferentes fases. Temos a previa, non, antes do incendio, que serían as labores de prevención. Temos as tarefas de extinción, que son durante o incendio. E temos tamén unha parte moi importante e o mellor un pouco menos conocida, que é o que pasa despois do incendio, o sea, unha vez que o incendio se extingue. Entonces, bueno, antes do incendio, unha das labores de prevención máis coñecidas son a xestión do combustible. Non sei se algún de vos vive no rural ou ten algunha finca no rural, pero nestes últimos anos, sobre todo constame que a Xunta estuvo levando a cabo unha serie de labores de desbroce de fincas, porque, bueno, un dos grandes problemas que temos en Galicia cos incendios forestais é o abandono do rural, non, que leva a abandono da gandería, leva a moito combustible no monte. Entón, cando hai un incendio, hai máis combustible e o incendio é máis grande. Entonces, bueno, é unha parte moi importante na prevención dos incendios forestais, a xestión do combustible. Despois temos toda a parte de ataque ao incendio, da que non me vou estender porque da que estamos falando casi sempre, e hoxe veño a presentarvos o despois do incendio. Unha vez que o incendio se extingue e queda a zona queimada, que pasa con ese territorio, non? O ideal sería volver a conseguir que o entorno fose o mismo que antes de que se producise ese incendio. O sea, sería conseguir unha regeneración da vegetación que había nesa zona. Non sempre é posible, spoiler. Bueno, en que consiste un pouco o noso obxectivo aquí, non? Bueno, como digo, temos un incendio forestal que xa está extinto e nós o que queremos é avaliar a severidade do incendio. Isto que nos vai a decir, según a severidade do incendio, podemos saber si é probable, que só podemos falar en termos de probabilidade, non sabemos nada seguro, non? Pero si é probable que haxe unha regeneración natural nese territorio, é dicir, non faga falta a intervención humana para conseguir recuperar todo o ecosistema, ou si hai unha necesidade de intervención realmente, si hai que tomar algunhas medidas activas. E isto no que nos permite crear un mapa de actuacións, non? Elaborar un mapa de actuacións para intentar regenerar esa zona. Entonces, bueno, o que nós estamos facendo é un algoritmo cuxo obxectivo é obter un mapa que representa a severidade dun incendio, o que nos vai a permitir identificar as zonas de necesidade de intervención dunha forma rápida e sinxela. Isto que vos ensino aquí, é un exemplo dun mapa. A liña de puntos negra, non sei se o vedes ben, sería marcaría o perímetro do incendio, e o que temos é un mapa de severidade do incendio. Témolo en categorías, a vermella é a alta severidade, é dicir, a categoría máis alta, máis peligrosa. Como vedes, este é un exemplo dun incendio que tuvo unha severidade moi alta. E entonces, nós o que pretendemos é sinalar neses incendios que tuveron alta severidade, pero non
aquí hai biólogos na sala, entón desto poderían falarvos mellor que a min, pero solo con isto non podemos saber onde vai haber que levar a cabo actuacións para a regeneración ou non. É imprescindible unha labor de campo, isto quero deixalo moi claro, o sea, hai cousas que hai que medir non solo, hai que medir o pH, bueno, estos biólogos poderían explicarlo seguramente moito mellor que a min, eu solo son matemática, pero bueno, quero deixar claro que os recursos son limitados, entonces, aínda que o ideal sería que un biólogo, o sea, que un equipo poidese ir despois de cada incendio a estudiar as condicións do solo e como está ese terreno, non se pode facer, os recursos son limitados, entonces nós o que pretendemos é dar unha ferramenta para axudar a decidir en que zonas é prioritaria esta intervención. Entonces, para isto intentamos calcular esta severidade do incendio. Entonces, para explicar como calculamos a severidade do incendio, necesito falar de índices espectrais. E eu non sei se todos conocedes o que é un índice espectral, pero simplificando bastante é unha operación matemática que aplicamos ás bandas espectrais dunha imaxe píxel por píxel. Hai moitas fórmulas que se poden aplicar e, polo tanto, hai moitos índices espectrais. E para seguir falando de índices espectrais necesito falar das imaxes. Entonces, necesito falar das imaxes de satélite. Nos en concreto utilizamos o Sentinel-2, non sei se o conocedes, o Sentinel-2 son 2 satélites que están orbitando no globo terráqueo a 180 grados, é dicir, nos lados opostos do globo, polo tanto, obteñen zonas, imaxes dun mismo punto cada 5 días. Hai moitos outros satélites dos que se poden obter imaxes, como o Landsat 8, que tamén é bastante conocido, pero nos utilizamos o Sentinel-2 porque nos permite obter imaxes dun mismo punto, o sea, imaxes dun mismo punto cada 5 días, é unha resolución bastante boa. Hai que decir que podamos obter imaxes cada 5 días non quere decir que sexan imaxes válidas, porque ás veces pasa o satélite durante o incendio e que a cantidad de fume que hai non vemos nada, ou pasa o satélite e hai unha nube, e o que vemos é unha nube, pero bueno, temos imaxes cada 5 días, o que nos dá algo de marxen para poder facer cousas. Entonces, as imaxes do Sentinel-2 están formadas por 13 bandas. Van desde a banda 1, que é o visible, hasta a banda 11-12, que son o infravermello de onda corta. Se vísemos unha imaxe do Sentinel-2, na banda 1 veríamos unha foto, simplemente como ver unha foto do territorio, e nas bandas 11-12 xa veríamos cousas de infravermello, xa máis difícil. Se algún de vos ten interese por coller imaxes do Sentinel-2 para ver a súa casa desde un satélite, pode facelo nese enlace que vedes aí, son totalmente abertas e son fáciles de coller. Nos facémolo desde R, bueno, en realidad facémolo desde Python, despois contaremos como, pero podese facer tamén desde R. Ahora que xa tedes idea de que unha imaxe de satélite, que é todas as bandas, aquí poño algúns exemplos de índices espectrais. Temos, por exemplo, o NDVI, que se calcula restando a banda 8 menos a 4 entre a banda 8 menos a 4 do Sentinel-2. Todo isto que poño aquí son fórmulas relativas ao Sentinel-2. Claro, as capas, as bandas das imaxes son diferentes nos diferentes satélites, entón estas fórmulas poden cambiar. Estas son relativas ao Sentinel-2, que é o que nos utilizamos. Temos tamén o NBR, que se calcula entre as bandas 8 e as 12, o NDVI, que nos permite identificar masas de auga. Bueno, para que vexades que non todos se calculan da mesma forma, bueno, puxen o MIRVI e o EVI, bueno, para que vos sonen un pouco. Por non enrollarme máis, paso o que nos utilizamos, que é o NBR. O NBR é un índice que se diseñou para resaltar as zonas queimadas despois dun incendio e calculase a partir da reflectancia das bandas de infravermellos. Vedes aquí nesta imaxe, esta sería a zona da vegetación sana e esta sería a da vegetación que non está sana, aquí vedes a área queimada e vedes que hai unha diferencia na onda, non? Entonces, a partir de isto, somos capaces de calcular o índice. E despois temos o DNVR. O DNVR non é máis que a diferencia entre o NBR antes do incendio e o NBR despois do incendio. Entonces, os restalos podemos ver se hai unha diferencia significativa, unha diferencia alta na vegetación, ou cual quere decir que esa vegetación estuvo moi afectada polo incendio. Valores altos do DNVR nos indican unha maior severidade. E ademais de todo isto, temos esta clasificación que nos facilita o Servizo Xeolóxico dos Estados Unidos, e que nos dice, según os valores do DNVR que vemos aquí, o sea, os valores do DNVR que obteñamos, a severidade do incendio. Polo tanto, o único que temos que facer é calcular o DNVR do incendio e ver nesta clasificación a severidade do mismo. Bueno, ahora que temos un pouco de contexto, o esquema do algoritmo é basicamente o que vos acabo de contar. Nos temos un incendio forestal que xa está extinto e deixamos pasar un período de tempo, pois polo menos 15 días, para saber que vamos a poder contar con imaxes de satélite que podamos utilizar, e o que vamos facer é calcular o NBR antes e despois do incendio. Para isto necesitamos obter as imaxes satelitales, despois ímolas restar, calculando o DNVR, vamos a clasificalo según a táboa que acabamos de ver e vamos a crear un mapa.
parece fácil. Partimos dun incendio que o temos guardado nunha base de datos, entón temos un identificador. Imos a esa base de datos e aí podemos obter as datas de inicio e fin do incendio e ademais as coordenadas do seu centroide. O que imos a facer é crear un buffer, que nos permita obter todo o incendio e un pouco máis. Para isto usamos aquí as funcións que vedes aí da librería SF, que son STPoint, que a utilizamos para crear un obxecto espacial a partir do centroide, STFC, que nos permite darlle o sistema de referencia de coordenadas, e STDistance, que nos vai permitir calcular a distancias entre o centroide e os extremos dos incendios. Unha vez que temos todo isto, o que vamos facer é chamar un script de Python para obter as imaxes do Sentinel-2 e calcular o DNVR. Non sei se sabedes como se fai isto, pero a función shell, que é do paquete base de R, simplemente paríamos shell comando, en este caso comando sería isto que vedes aquí, que agora vos explicarei que significa. Aquí quero facer unha pausa e é para xustificar de alguna forma o por que chamamos un script de Python. A obtención das imaxes de satélite nos facémolo a través de Google Earth Engine, non sei se o conocedes, é unha plataforma que está na nube e permite obter datos de diferentes satélites e analizalos mediante a infraestructura de Google. Nun inicio só se proporcionaba soporte para Python e JavaScript. Agora mesmo existe unha librería en R, que a poño aquí, que a non sei como lelo, RG ou RGE, como que irades, e permite conectar directamente R con Google Earth Engine. Nos non utilizamos porque cando empezamos a facer isto xa tiñamos un script previo de Python en realidad para obter as imaxes de satélite, polo tanto era nos máis fácil chamar desde R a Python porque a verdade que se conectan dunha forma moi fácil. E ademais, porque en realidad, se estudiades un pouco esta librería, veredes que se están instalando cousas de Python e como se de alguna forma detrás de R, de feita a forma de escribir nesta librería, a pesar de ser de R, é moi parecido ao código de Python. Entonces, decidimos deixarlo así, pero se algún ten interese, pode buscar aí toda a información. No noso caso, o script de Python, que sería o que poderíamos facer tamén a través da librería de R, o que fai é obter imaxes satelitales da zona nun período de tempo previo incendio. Este período de tempo é o que indicamos por predías, días pre e días post. Simplemente lle estamos dicindo cuántos días antes queremos imaxes desde a fecha de inicio do incendio e cuántos días despois desde a fecha fin. Tamén collemos as imaxes que teñen pouco ruido, puxen aquí, en realidad normalmente son imaxes que teñan poucas nubes, porque claro, necesitamos imaxes que nos permitan ver a zona. Aquí temos un parámetro que é PDFET, que lle decimos unha porcentaxe, é un ratio entre 0 e 1 de píxeles defectuosos que admitimos. E despois calculamos o seu NVR. Como nos descargamos varias imaxes, o que facemos é coller a imaxe mediana de todas as imaxes e repetimos o proceso para o post-incendio. Desta forma vamos ter o NVR de antes do incendio, o de despois, ímolo restar e imos ter o DNVR. E isto que vedes aquí é o DNVR dun incendio. Non sei se o vedes ben porque está en blanco e negro, pero basicamente vedes por aquí o que se distingue perfectamente o que é o perímetro do incendio, a área do incendio. Unha vez que temos todo isto, que a función RAS da librería Terra convertemos a imaxe do DNVR que calculamos en Python nun raster, o reclasificamos segundo os valores da táboa que vimos antes do sistema geológico dos Estados Unidos, e utilizamos a función mutante da librería Tidyterra para facer esta clasificación, este código que puxen aquí que vedes. Ademais, aquí explico, esta librería engade métodos do paquete Tidyverse para obxectos SPAT-Raster e SPAT-Vectors do paquete Terra. E por último, creamos un obxecto TIFF con mapa reclasificado, que sería algo como que vedes aquí. Entonces poderíamos ver as zonas nas que, repito, habería que ir a facer un estudio de solo para ver se fai falta algún tipo de axuda na rexeneración do territorio. Isto que facemos co DNVR e, a modo de curiosidade, tamén se pode facer un estudio da evolución do saneamento da vegetación. En vez de coller o DNVR, collemos o NDVI, que nos proporciona información sobre a recuperación da vegetación. Aquí vedes, na liña de puntos, é o perímetro dun incendio. Vedes como sería o NDVI, antes do incendio, e imos vendo como varía en tempo despois do incendio. Entón, podemos ir vendo como desana esta zona, que de alguna forma nos dice como se vai recuperando o territorio. E nada máis, se tedes algunha pregunta, moitas gracias. Alguna pregunta para Marta?
Nada, estamos pensando na comida. A comer. Moitas grazas, Marta.